Moi boa xente, benvidos e benvidas unha vez máis a un novo vídeo de Non Vale Curar. Nesta ocasión traemos esta sección que tanto nos gusta, esta sección de entrevistas que é Leria a Curar. E hoxe traemos un invitado de auténtico luxo. Efectivamente, Vieito, hoxe temos o gusto de falar cun dos mellores laterais esquerdos de toda a categoría, de toda a terceira división galega. Actualmente vai segundo co seu clube no Grupo Norte e temos moitas ganas de falar con el. Sabes quen pode ser, Vieito? Evidentemente, claro que sei, o Maldini das Pontes, Alex Camargo, un Sí, sí. auténtico crack, xogador eléctrico, unha bala, como futbolista, ademais dun xogador con unha gran técnica, o máis importante, unha persoa de 10, que vos vai a dar un moi borracho, saberedes. Así que imos xa con este Leria Furar. Somos Dani Cabo E Vieito Valiño, e isto é... non vale furar. Pois aquí estamos con Alex Cabarcos. Primeiro, antes de nada, moitas grazas por estar aquí con nós, Alex. É un placer. Nada, moitas gracias a vos pola invitación, eso primeiro. Primeiro de todo, que tal estás? Como te atopas este ano? Imaginamos que ben, por lo menos no plano deportivo, non? Na segunda posición hai co Somotas, sendo unha peza importante no equipo, e o máis importante loitamos por ese ansiado ascenso. Sí, moi ben, a verdade, pois, resumindo o que distí, primeiro a posición é boa, é ilusionante, e despois no aspecto un pouco máis individual, pois tamén, síntome unha peza importante, pois a toda agora por sorte, conto con todos os minutos e a confianza do corpo técnico, entonces, bueno, eso tamén axuda a levar mellor as cousas. Precisamente, imos te preguntar unha cousa que o mellor che sorprende un pouco, que comes? Porque o que dis ti, levas xogado todos os minutos da liga, que a mí por lo menos pareceme unha locura. Que faz? Xa empezar por aí xa é algo moi recurrente na miña vida, moito Dios se mete comigo pola miña alimentación, bueno, non como de todo, a verdade, para eso son moi bon comedor, sábeno na miña casa, na miña familia, os meus amigos, saben que, bueno, os meus compañeiros, en todo, eso, a verdade que non me privo moito, pero, bueno, sí que hai que saber controlarse, porque ao final, para a práctica deportiva tamén tens que estar en boas condicións. De momento o corpo está aguantando ben, entonces con cambiar pouquiño, solo para mellorar incluso, pero de momento comer como de todo. Non eres vegano nin nada, non? Como ten? Nada. Non son de quitar, eu son máis ben de poñer, non hai feos aí. Como ten que ser? Claro que sí. E falando un poquinho de equipo, bueno, somos este ano realmente un equipazo, reforzou moi ben, o equipo, bueno, imaginamos que o objetivo desde o principio é claro, non debe ser outro pastel, ou non sei como vedes este dentro, no clube. Bueno, o objetivo o que máis sería estar arriba. Despois, evidentemente, pues, como se van facendo as cousas, pues, vaiche dicindo un pouco pues, onde podes estar ou onde queremos estar, evidentemente. E de momento eu creo que está salindo todo ben, estamos nunha posición boa. É o objetivo de momento, entre eses tres primeiros, estar vivos hasta o final, eu creo. Sin poñerse moi nervioso, sin presión, eu creo que o feito de non ascender non sería un fracaso con mayúsculas, e o feito de ascender, a verdade que sería unha grandísima noticia. Bueno, nas últimas campañas o As Pontes contou aí con dous grandes xogadores que se marcharon en verán. Un eras ti e outro era Carlos López, que agora está no Bergantiños, está aí competindo con vos, cos Somozas, por ese ascenso. Imaginamos que segues falando con el. Gustarínos saber se tes aí algún pique, algunha aposta persoal, en plan, vou ascender eu, ti... que... No, sí que é verdade que falamos moito, bueno, seguimos tendo contacto con varios dos compañeiros do As Pontes, bueno, eu creo que fixemos moi bo grupo estes últimos anos, e a verdade é que non, é moi sano, a verdade, todo, non hai piques de ti vas un non vou ou viceversa, a ver quen é o que sube ou quen é o que queda, non, eu creo que
tanto por a súa parte como pola miña, que aos dous nos vai ben, eu creo que vamos estar contentos os dous, seguro. Nada, non somos moito de picar. Se ten que ascender un, que sexas ti, imagino. Home, sí, neste aspecto, sí, vou barrer un pouco para a casa, vou ser un pouco egoísta, se podo escoller, prefiero ser eu. Espero que el tamén, pero despois de mí. Penses que estás no mellor momento da tua carreira? Eu creo que sí. Nestes últimos 2 anos, ahora teño 26, entre os 24 e os 26, sí que me sentín, sobre todo a nivel mental, a nivel de confianza, moito máis maduro. Isto tamén ten moito que ver, hai que buscar culpables deste aspecto, un bon entorno, uns bons compañeiros, un bon grupo de xogadores, evidentemente de amigos, un gran corpo técnico tamén estes últimos anos que me deu plena confianza no que facía e nas cualidades que eu tiña. Entonces, pues todo eso reunido con esa madurez que distí destes últimos anos que sigo collendo, pues podríamos decir que a día de hoxe espero que se poda seguir mellorando, pero a día de hoxe eu creo que sí, que é o meu mellor momento, sí. Bueno, seguro que se pode seguir mellorando, porque aparte agora cada vez os futbolistas aguantaron máis durante máis tempo, que non ten anillos de fútbol, unha década e se queda máis ou menos. Esperamos, ojalá comendo tamén como comes. E eso, bueno, eso ao mellor dentro de 10 anos xa empeza a vir na miña contra, pero de momento dame para aguantar. A ver, agora hai moitos secretos que non son secretos, evidentemente, no tema da preparación, da alimentación, hai moita xente detrás de todo isto, moita xente estudiada, digamos, que ao final axudan a estar no punto de forma óptimo. Para poder desarrollarte, eu creo que sí, tamén axuda a que isto tamén se poida ampliar ca edad. Eu creo que sí. Esperemos que por lo menos 10 aniños, a ver se hai suerte. Bueno, e ti que pasaches pola canteira do Racing de Ferrol, e que, sendo juvenil, vía xogar a unha lenda verde como é Pablo Rey ali na Malata, agora tiras aí paredes con el no Candocia, non sei, que significa para ti este feito? Bueno, para min é un lujo poder xogar con Pablo Rey. Tiven a sorte eso de coñecelo cando eu era juvenil. Bueno, había varios juveniles que adestrábamos co primeiro equipo, incluso compartíamos momentos con eles no vestuario e incluso en algunha comida, que eso, bueno, tamén é de agradecer porque é unha maneira boa de acollerte e de meterte na dinámica desa xente. A verdad que Pablo foi unha das primeiras persoas que nos acolleu, era o capitán, era a referencia dese equipo hasta que se foi. E a verdad que nos acolleu moi ben, é unha grandísima persoa, unha persoa que podes falar de todo, agradable, sempre bromeando. Entonces, tamén eso como juvenil, con 17, 18 anos, dache moita confianza, unha persona como a él te acolla tan ben, Sí. Sempre con boas palabras, e agora xogar ao lado del, pues bueno, eu creo que é un premio para min, o que te dicía ao principio, é un lujo, porque, bueno, agora formar parte do mismo vestuario. É un xogador que, bueno, prácticamente o xogador de todos os categorías, seguramente, por a súa calidade. Pero un pouco a marxe de Pablo Rey, houve algún outro compañeiro teu deste ano, de Somozas, que se sorprendera? Sí, bueno, a ver, ao mellor non moito sorprender, porque máis ou menos coñécelos a todos e sabes un pouco como son, evidentemente no día a día conocelos moito máis, pero bueno, xente sobre todo nova que subía de juvenis, que ao mellor non estás tan coñecidos como os que están en terceira división estes anos, ou incluso os que veñen de segunda B. Mellor Marcos Álvarez tamén o coñecía, entonces evidentemente sabes que son diferenciais, Luis Nuño de xogar estes anos contra el. Pero bueno, a verdad que eu son moito de fijarme tamén na xente nova, hai varios xogadores que sí que me están gustando moito como adestran, como xogan, como están respondendo a estes primeiros anos na categoría, como todos os xogadores de moita calidade, como Bruno Vellas, Aldán Naval, Luis Chacón, que xa fixo o ano pasado unha temporada inteira en terceira, este ano volvo a estar aquí en Somozas. Eses tres xogadores eu creo que
cos anos, pois, seguiremos falando deles e estou seguro que falaremos moi ben. Corríxeme se me equivoco, estabas en segundo, en o último ano de xuvenil, e a segunda parte da tempada fala con Narón, onde quedades últimos na terceira, quedar últimos da igual, pero bueno, como recordas esa etapa? A min chegou a oportunidade dun adestrador que conocía moi ben, que era Luis Santiago. Claro, eu pasei os 2 anos de xuvenís, primeiro e segundo ano, na selección galega con el, un adestrador que me deu moita confianza, me axudou moito a evolucionar, sobre todo neses anos tan importantes de juveniles. Claro, el chamoume, el quería desenvolverse ali, bueno, que quedaba de ano con xente que ele coñecía de boa má. E a verdad que parecíame unha boa opción, sendo, bueno, un pouco egoísta comigo mismo, sin quitando ese aspecto da clasificación. A min personalmente foi algo que me axudou moito pues, para sentarme na categoría con tan corta edad. Entonces, bueno, é algo que aproveitei e que collín ben. Entonces, é o que decía ao principio, un bon punto de inflexión para xa acomodarme ou xa empezar a entrar nesta categoría. Ademais, coincides con xogadores moi míticos da terceira. Estaba Diego Muiña, Xusto, pode ser, Santi Gegunde, así. Coincides con... Está Marcos Souto, que tamén estuvo con él. Xa imos falar de Marcos Souto, despois. Juanito, que bueno, un ejemplo de persona, de vida, de carreira, de todo. Creo que tiña 43 anos. Cando estamos falando de hai 8 ou 9 anos, pois... Sigue xogando, non? Ou seguía o ano pasado, creo. Eu creo que o ano pasado seguía xogando, non sei se era ese diferente. Que máquina. Moito mérito, sí. Máis. 50 e pico, bueno, igual sigue estando. Claro, ca alimentación. Así como a él, bueno, son casos moi únicos, así que bueno, a probabilidade é moi baixa. Moi ben, e agora o seguinte, despois desta campaña chegas aos Pontes, voltes a casa, ao club da tua vida, pouco a pouco faz un oco no carril esquerdo e despois de ganar un bo rendemento chegas a oferta do Racing Vilalbés no ano 2016, se non me equivoco. Como chega, contanos un pouquinho como chegas a oferta, como decides ir ali, dar este paso? Bueno, levaba 3 tempadas nas Pontes bueno, había uns anos mellores que outros, a verdade, o último ano que estivemos con Pablo López adestrador, a verdade que tiñamos moi bon equipo ese ano. Complicaron as cousas a nivel de clube, a nivel de entidade, e non puidemos desarrollarnos como equipo todo o que queríamos. A final de tempada, o As Pontes, bueno, estaba sumergido nun mar de dudas en aspectos económicos, si podía arrancar na categoría ou non, si era viable, pois estuvemos hasta a última hora esperando a ver que respostas había, non nos las daban, entonces casi a mediados de xullo, que xa é tarde, porque xa é para empezar as pretemporadas, sin respostas e sin resolver moitas dudas, non sabíamos o que iba a ser deste equipo, a xente marchaba, a maioría, o 80 ou 90% do equipo foise, do vestiario. Entón, bueno, eso tamén era un claro mensaje de cada un individualmente. E chamoume primeiro Óscar Gil Sanz, que era o adestrador do Villalbés eses anos, e despois chamoume Ruiz, o presidente. Bueno, o Villalbés a verdad que leva moitos anos facendo as cousas ben, sendo un equipo destacado da categoría, viña de facer un quinto posto, con moi bons xogadores, algúns que xa coñecía, outros que tamén viñeron comigo aquel ano. E ben, a verdad que, bueno, sair das Pontes sempre é unha decisión difícil, complicada, que ten moitas visións e moitos sentimientos, pero bueno, ao final había que decidirse, era tarde, entón había que decidirse, e collín iso, creo que acertei, foi unha boa oferta, acolleronme moi ben os capitanes, Pablo, Hugo, había un grandísimo vestuario, Sergio Arias, que tamén xogara con el nas Pontes. E despois o corpo técnico tamén, moi boa xente, Ruiz, un moi bo presidente, moi boa persoa, moi traballador.
Claro, tiñas a Alex Pérez no teu mesmo posto, estabades aí competindo, non, por esa posición. Sí, a verdad que Alex, home, non vou descubrir agora a día de hoxe, foi durante 10 anos un moi bon lateral izquierdo desta categoría, sempre destacado entre os mellores. Entonces, bueno, ese ano López rompeu a rodilla ao principio da temporada e tocoume xogar lateral dereito, algo que xa probara o ano anterior, bueno, non lle faigo feos tampouco todo o que sexa xogar, onde me poña, claro, non me causa ningún problema. Bueno, esa tempada fixachedes unha boa tempada, se non me equivoco quedachedes quintos tamén, non? Ao borde do playoff. Sí, fixemos outro quinto posto, xogándonos as opcións a entrar, eu creo que na última xornada. Sabendo que, claro, non dependía de nós, entonces, bueno, era unha situación máis difícil, pero, bueno, na última xornada tiñamos opcións, fomos primeiros toda a primeira volta, peleando co Bouzas o primeiro posto, pero, bueno, na segunda volta houve equipos que foron a máis, que incluso Fabril, creo que acabara a moi bon nivel, creo que foron un equipo que máis de menos a máis fora, seguramente, bueno, característica moi reconocible dos filiais, pero bueno, ao final, pues, tocounos outro quinto posto que sempre é unha boa temporada, pero sempre che queda... E que tiñades un equipazo. Vouche facer aquí unha preguntiña así un pouco de mollarse. Ti, con quen te quedarías, porque foron compañeiros teus ese ano, con Sergio Arias, con Gerardo ou con Villares? Con cal te quedas? É moi difícil, eu creo que calquera dos tres, madre mía, o sea, Gerardo era un xogador, eu creo que era o máis determinante da categoría estes anos, sin ninguna duda, era capaz de ganar partidos el solo, de cambiar resultados, de cambiar dinámicas, de levar a situación do partido a donde el quixera. Eu creo que nese momento Gerardo era o máis destacado da categoría. Villares ten todo o futuro por diante, pareceme un xogadorazo, unha grandísima persoa tamén, é un xogador que se adapta a todo, é moi camaleónico, como se quer decir, podes pedir calquer cousa, é un xogador que traballa moi ben en aspectos defensivos, conduce moi ben o balón, é inteligente, ten chegada á área, vai ben en duelos. Despois Sergio Arias é un xogador que particularmente, pues, tanto a nivel personal como a nivel futbolístico, pues era unha debilidade eses anos para mí, porque xa cando eu empecé a ser senior o primeiro ano nas Pontes, ele era o dianteiro dese equipo, e a verdad que é un xogador que fai voz aos xogadores que o rodean, e iso dá moito mérito, digamos, ser ese tipo de xogador, non? Que era un dianteiro moi pouco egoísta, que facía xogar ben os que estábamos ao seu redor, que asistía casi máis que marcaba, facía xogaba moi ben de espaldas, era moi inteligente. A verdad que non me vou mollar entre ningún dos tres, porque, bueno, entendemos. Os tres. Claro, só teño boas palabras nese aspecto, é moi complicado. Xuntas a tempada os Pontes descende, cousas da vida. Entón, ti decides voltar á casa, deixar terceira división e buscar o ascenso de preferencia. Como foi isto? Como sucede? Sí, bueno, eu falo con Marco Roca, chámame para ver como é a miña situación, unha persoa que me conoce moi ben, sabe do xogador que podo ser, el foi unha persoa que soubo explotar moi ben o que eu tiña, que eu teño tamén a día de hoxe, porque hasta hai pouco era o meu adestrador. Entón, queren facer un proxecto para volver a ascender o equipo a terceira división. E iso pasa, primeiro, por esa chamada de Marco Roca, e despois por un grupo de xogadores que estábamos merodeando por aí por outros equipos na categoría e que entre todos decidimos volver para deixar este equipo onde creemos que ten que estar. Bueno, entre eses estábamos eu, estaba Fidi, estaba Bosa, estaba Dani, xa estaba Rubén Pardo. Entonces, bueno, o feito de que esa xente queira volver a deixar o club onde está, evidentemente fai as cousas moito máis fáciles. Evidentemente neste caso tomar a decisión de volver era difícil, todo, deixar algo para coller outra cousa, pero
pero a verdad que foron 2 anos moi interesantes, a pesar de, bueno, pues de estar nunha categoría máis baixa. Creo que salimos ganando moitos dos que viñamos. E que che fixo sentir ser un dos capitáns? Como viviches ese ascenso? Pois nunca me tocou vivir un ascenso, toda a xente que si que o vivira sempre che dicía o mesmo, que había que vivirlo, que vivir un ascenso era unha sensación moi gratificante, moi boa. Ao final, pues, vas a facer unha temporada casi perfecta para poder subir, e a verdade que é moi gratificante. Disfrutamos moito primeiro durante a tempada e despois cando tocou celebralo tamén celebramos como tiña que ser. E bueno, eu creo que ascender é único neste deporte, con calquer outro. Ascender, pues, é unha sensación única e eu creo que sí, merece a pena vivilo e hai que vivilo. Ese era o mensaje que nos daban os que viveu a xente. E vivilo como capitán e no teu pobo, pues, moito mellor. Claro, home. E unha vez volves a deixar os Pontes, dices polos Somozas, tivo que ver tamén, non sabemos se tivo que ver un pouco a Marco Roca tamén, non sabemos como se deu este paso hacia Somozas, esta nova saída de deporte. A verdad que son moitas cousas as que me levan. Eu, bueno, para empezar, teño a sensación, ou tiven a sensación de que este era o momento de coller ou dar un paso adiante, ou salir desta zona de confort, de estar na casa, evidentemente aquí está moi cómodo, pero bueno, eu creo que hai que tomar a veces este risco. Primeiro de todo, os Somozas preséntame pues, un bon proxecto deportivo, unha boa oferta, con toda esta xente que ao final acaba vindo, pues, a verdad que iso é ilusionante, e crees que ir a un paso adiante bueno, na miña carreira, digamos, o que e despois, pues, outros factores tamén, a mellor a confianza en moitas maneiras de funcionar do clube, moitos compañeiros que se van, que tamén, pues, que para min eran pilares fundamentais no meu día a día. Son unha persona que necesita tamén, pues, a mellor pos entornos para ser feliz, porque, bueno, son unha persona que lle dá moitas voltas á cabeza a todo, que sufre a veces demais en moitos aspectos. Entón, a marcha de Carlos, a marcha de Fidi, a sensación de que podías perder outros compañeiros, pois tamén, e despois o apoio que che dan para coller esta oferta que tiña. A verdad que falei con todo o mundo, preguntei a todo o mundo, e o 99,9% da xente decíame que ningún dudase, que o collese. E bueno, a pesar de que sempre vas ter dudas, eu creo que era o momento, e que acertei, e que, bueno, en tan pouco tempo, creo que de momento a cousa está indo ben, pero espero que co tempo, pues, que saber que acertei. Eu creo que sí. E tes pensado volver? Seguro que sí. Volver a casa? Nunca se sabe, eu non sei, as cousas poden cambiar. Eu nunca fui unha persona de cerrar as portas a nada, nin a ninguén, non son de valorar, de meterme en moitas historias, de moitas situacións. Entón, pois, sempre se ten na cabeza a situación de volver. Evidentemente, me imagino que a corto plazo non, é algo que, bueno, sempre quere seguir evolucionando, e ao mellor, pues, tamén probar outras cousas. Eu que os decía agora, quizás que era o momento de coller algo diferente ou intentar dar un paso adiante, pero nunca descarto nada. Ojalá que sí, alguna vez, ou por lo menos unha temporada máis, claro. Espero que sí. Que chegaba aos Somozas, volves a toparte co porteiro Marco Souto, un tipo co que coincides alá por donde vas, por exemplo, Piatafe no fútbol, porque te coincides no Narón, nas Pontes, no Vinalpés, como te sei. Dinos a verdade, foches para a Candocia porque estaba aí. Casi parece, porque sí. En Narón, cando eu vou, xa está el, en a Villalba, cando eu vou, tamén está el. Creo que as Pontes foi ao revés, creo que estaba eu e veo el. Sí, el veo a segunda temporada, eu xa levaba ano e medio ali, entonces aí foi a inversa, pero bueno, este ano volveu ser ao revés, como ao principio, pois ele xa estaba, e
No, isto é Casualidade. Primeiro individual, despois evidentemente sí, colectiva e saber que está el, pois tamén é un punto a favor, que saber que xente como a el está aí de capitán, estaba Juan e David, os capitanes, xa sabíamos que estaban renovados cando eu pois, recibín a chamada aos Somozas, pois todo eso tamén é un aliciente para poder ir, son tres persoas que xa coñecía, entonces é un pouco máis fácil todo. Quen é para ti o mellor adestrador da terceira división? Mellor adestrador da terceira división. Moi difícil. Se contamos dos Somozas, para que claro, para non, claro. Pois non sei, porque eu a verdade que os entrenadores aos que máis coñezo de cerca, pois curiosamente ningún está agora na categoría, pois uns están noutros lugares ou non están adestrando. Pois moi difícil, vou a dicir por idade, por lo que se espera del, porque estou seguro que, además porque o coñezo, porque estou seguro que vamos falar máis del durante moitos anos, seguramente progresará moito, vou a dicir Simón Laves. Mellor xogador co que xogaches? Eu xogador que xoguei, aí sí que non teño ninguna dúda. Na selección galega, cando éramos juvenis, na sub-18, con Johnny Otto. Uf. Sí, señor. Non está mal. Claro, é que xa en juvenis estaba outro nivel, xa sabíamos que para él había algo preparado como o que está vivindo ahora, así que aí non teño dúdas. Que xogabas? Que de lateral esquerdo e central, ou que? El central, la verdad que en juvenis el de central iba sobrado, falando mal, sí. sobrado. Entón, sí, eu xogaba lateral esquerdo, el xogaba de central, e xa eses anos, xa sendo juvenis de segundo, xa contaba para o primeiro equipo do Celta, entón, bueno, sabíamos que tarde ou temprano iba a acabar na élite. Sigues tendo relación con ele ou tiveches relación así? Sí, por suerte fomos coincidindo, ademais estes anos compartindo vestuario con Fidi, que tamén xogou con el. Tratábamos de, en épocas así que podíamos, pois, se a selección sub-21 naquela época viña a xogar aquí a Ferrol, se quedábamos con el, si a nós nos coincidía, en fin de semana era máis complicado, pero a mellor algún partido por semana de primeira división xogar o Celta, íbamos ver a ele e a Rubén Blanco, que son os xogadores cos que coincidimos en juvenis, así que pues, ao acabar o partido nos quedamos con el, teño algunha camiseta de Johnny por aquí pola casa, sí que, bueno, desde que se foi a Inglaterra sí que xa non tanto, pero sí que algún contacto sí que mantivemos. Quen é o teu compañeiro de equipo o que mellor te levas? Esa é moi complicada, eu non me quedaría con un, eu creo que son atópico, pero o grupo é moi sano, o grupo a nivel, somos unha gran familia, somos todos amigos, e non hai unha relación, eu creo que estritamente de dous nese vestuario, é imposible quedarse con un. Un futbolista da terceira co que che gustaría compartir vestiario, que aínda non o fixeras. Que aínda non o fixera, iba a dicir Carlos. Claro, antes, iba a dicir Carlos. Non, Marcos, sí, porque ao final, ao mellor, acabamos no outro lado e volve nos tocar. No, iba a decir Carlos, claro. Porque, bueno, por poder compartir vestiario con él, que aínda non compartira, a verdad que non se me ocurre directamente, moi difícil. Home, o que vos decía antes de entrar a gravar, con Robert Baleato, con Pablo Antas, que nunca compartín vestiario, pero falábamos antes deles polas entrevistas e tal, así que, pues, tivemos cierto trato en algún momento, sí que eu creo que compartir vestiario con eles, sí que eu creo que iba a estar moi a gusto con eles. A ver se te chama o Compos, cansado. A verdade é que o do Compos ten moito mérito, están facendo un ano increíble, ca mesma xente do ano pasado prácticamente, sí. Coa incorporación de un gran amigo como a Juanpa, que tamén coincidín con él na selección, é unha grandísima persoa, eu creo que merecen todo o bon que lles está pasando, porque aparte que son un moi bon grupo, é unha entidade que bueno, dá gusto ver arriba. Quen pensas que se tendrá? Dous equipos? Dous?
Sí, primeiro dime o Somoza de onde, despois dime non, en caso de que vos, Claro. veáis. Incluindo, claro, quitando que os Somozas non pudese, aí sí que non teño dúbidas, serían, desde o meu punto de vista, Bergantiños e Arenteiro, seguro. Ese están de Somoza, esa que acaba. Se estén os Somozas, bueno, pois, por cercanía, por coñecer máis un pouco a xente de por aquí, diríache que Bergantiños. Un referente que teñas no mundo do fútbol. Un xogador que che gustase de pequeno, non sei. Eu, cando era máis pequeno, o primeiro ídolo así que empecé a seguir, de gustarme moito, foi Wesley Sneijder, cando estaba na época do Real Madrid. Cuidado. Me gustou moitísimo. Además, da escuela holandesa que tamén me gusta moito. Sí, así o que máis empecé a seguir cando era cativo foi Wesley Sneijder. Ti serías un rollo máis Van der Vaart, ao mellor. Se xogaches aí... Pola perna Claro. seguro que máis duro. Van der Vaart tamén me gustaba moito. Molado. Moito, e despois pois Osil, Zidane no seu día, moitos medias puntas, pero bueno, Busquets a día de hoxe, despois evidentemente máis cercanos a miña posición, marcaronme neses últimos 10 anos por diferenciales, eu creo que Marcelo e Jordi Alba. Aí, sempre, se hai que fijarse en algún, serían eses dous. E Filipe Luís. Felipe Luís, é verdad, que bueno, que como acabou xa aí aquí na Liga Española, acabou hai un par de anos, entón xa non me acordaba, pero a verdad que as temporadas que fixo David Luís, sí. Felipe Luís estes anos no Atlético de Madrid, pues, a verdad que ao nivel dos outros dous, agora que o dix, poderia decirche. Porque cando empezaste a xogar de lateral? Xogaste sabes de pequeniño aí na posición ou fuiste lateral un pouco? No, a verdad que sempre xoguei máis adiante. Cando era pequeno, algún ano sí que xoguei lateral esquerdo, pero a maioría de anos en categorías inferiores xoguei máis extremo, digamos, incluso interior algunha vez, centrocampista, un par de anos en cadetes. Ainda o primeiro ano de senior, como Manolo García aquí nas Pontes, xoguei prácticamente todo o ano de extremo. Claro. A partir de aí, con Pablo López, que foi o que el machacaba moito dicindo que donde máis veía potencial en min era de lateral esquerdo, e a verdad que, bueno, estes últimos anos, lateral esquerdo moi contento. E de que equipo eres, sabes? Non son así moi fanático, pero así de ser máis seguidor diría o Arsenal, un equipo que me gustou sempre de cativo, moi culpable Arsene Wenger de que eu seña moi seguidor do Arsenal e eses invencibles do 2004, é algo que estou a guiar hacia ese equipo, porque a verdade, bueno, é algo curioso. E despois así de por aquí, pues, algo máis simpatía co Celta, seguramente. O mellor recordo que gardes nun campo de fútbol? O mellor recordo, a pesar de que é unha derrota, a final do Campeonato de España de seleccións de Sub-18 ca selección galega en 2012 ali en Cataluña contra a Comunidade Valenciana. Eu creo que é o mellor recordo que teño do fútbol, seguramente. E tes recordo de quen xogaba nese equipo de Valencia? Un que estuvo na cantera do Madrid hai uns anos, Lucas Torrón, que estuvo... Está no Osasuna. Correcto, estuvo no Osasuna, o máis destacado desa xeración. Claro, despois ves outros que van salindo da miña idade no Valencia, no Villarreal, pero creo que non coincidiron nesa selección na Comunidade Valenciana, porque claro, ocurreseme José Luis Gallá ahora mismo, creo que é o mismo ano que a min, pero creo que non recordo esa selección. A verdad que é unha selección moi potente, físicamente moi complicada, a verdad, como aquí, para esa final. E quen crees que foi o adestrador que máis te marcou nas montañas? O que máis me marcou, eu creo que Pablo López. Pablo López foi o que máis tiña 21 anos, eu creo, é unha idade na que eu aprendí moitas cousas e collín moitos conceptos dele, empecé a entender o xogo e a ter unha visión moito máis amplia de todo. Meteume tamén un sanillo de ser adestrador, porque, bueno, facíame entender
ou explicábamos por que de todo. Ademais foi alguén que tiven como compañeiro no vestiario, como xogador, e 2 anos despois como adestrador, e a verdad que tantos consellos por unha parte, despois o que foi comigo como entrenador, eu creo que foi o que máis me marcou e o mellor adestrador que tive. Un soño que che quede por cumprir no mundo do fútbol? Home, ser profesional, o máis arriba posible, nunca cerrar a ilusión de poder chegar pues, o máis arriba que se pode. Esa ilusión, un soño que sempre vai quedar hasta que se acabe. Define a Alex Cabarcos en 3 palabras, como futbolista e fora do campo tamén. Esta xa esperabas, Esta esperaba ya, pensei na e non... Pero se convenceu na resposta. Deixámolo en 2 palabras, ou que? Toda a vida se me complicou moito definirme a mí mismo. ¿No? Como futbolista? Como futbolista... moi activo, moi... Eléctrico. Moi eléctrico, sí, a verdade que sí, eu son moi explosivo, e despois como persoa, pues, moi falador, moi nervioso, pero bueno, agradable sempre. Poucas veces me enfado. Sí, señor. Sí que se notas moitas veces a personalidade dos futbolistas dentro do campo. Non sei se ti percibes así. O sea, ti ves como xa unha persona e moitas veces, máis ou menos, sabes como é que fora do campo, e viceversa. Sí, porque en teoría, pues, cos nervios e ca adrenalina dun partido os sentimientos afloran máis, entonces eres máis ti. Evidentemente eu son moi nervioso en xeral, pero no campo notaseme o triple, que me poño, que son nervioso, que son moi activo, que ao mellor vivo cada acción, pues na casa sigo na vida diaria, sigo sendo moi nervioso porque non paro de falar, pero claro, máis ou menos é o mismo, pero multiplicado seguramente, con máis adrenalina e máis nervios, máis afloración. Cando estás na casa que protestas o árbitro, imagino. No, claro. Molaría. Hai que buscar ambientes distintos, hai que seguir falando e seguir poñendo nerviosos, pero claro, hai que buscar outro ambiente, na casa ou tomando algo cos amigos ou con quen seña. Bueno, e xa para finalizar, Alex, que significa o fútbol para ti? Bueno, é unha parte importantísima da miña vida, é un modelo de vida, digamos, porque ao final condicionate para todo, pero asumes todo o que che trae. Ao final é día a día, é pensamento, é sentimento, é todo. Eu creo que o fútbol é vida, é unha parte importante da miña vida. Pois ata aquí este Leria Furar, realmente un verdadeiro placer terte aquí, como dis ti, unha persoa super agradable. E nada, se queres mandar unha mensaxe á xente que te vai a ver, aos teus colegas, a quen sexa, adiante. Bueno, primeiro aos meus colegas que cando vexan isto, bueno, van a pasar moi ben, porque cando vexan a primeira pregunta da comida, seguro que xa van a estar enganchadísimos á entrevista. E despois os seguidores e a vos que non deixades de facer este traballo, que ten moito mérito, toda a cobertura e todo o coñecemento que tedes sobre estas categorías, a visión que dades hacia o resto, hacia os que xogamos, hacia os que estamos dentro e hacia os que nos poden ver ou nos poden seguir. Así que, xente como a vos, espero que haxa moita. Confirmamos que Alex Cabarcos é un auténtico crack, Vieito. Unha entrevista moi agradable, non si? Sí, señor, é un crack dentro do terreno de xogo, pero como acabamos de comprobar, tamén fora dele. Verdadeiro fenómeno, Alex Cabarcos. E agora sabedes, é o vosso turno, seguidnos en redes sociais, deixamos por aquí os enlaces, e tamén suscribirnos a nosa canal de YouTube, participar a campaña e darles a like a este vídeo. Vémonos no vindeiro capítulo de Non Para de Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.